Pois aquí estamos neste espazo de Europa con xeito no Parlamento Europeo, onde hoxe recibo a un compañeiro e ademais amigo que ven presentar o seu libro. É Julio Torrado. Julio, este é Tiro Libre, o teu libro. Sí, un libro, bueno, unha aventura que escribimos. Moitas gracias por convidarme a estar contigo neste espazo que é sempre un gusto. Bueno, este libro ten a un amigo común tamén, como digamos prologuista e introductor, que é Saquín Fernández Leiceaga, que non deixa de expresar como é Saquín, non minucioso, que apoia as ideas, pero tamén é crítico. Sí, non hai outra maneira con Xaquín, e ademais sabes que eu teño un afecto enorme por ele, ti tamén, e é unha persoa... Vouche contar que cando lle pasei o texto por primeira vez, li uno moi rápido, e contestoume, díxome, está mellor do que pensei que iba a estar. Entón, con isto xa nos aclara como é, non? Bueno, falas de deportes, de fútbol, de baloncesto, de natación, de moitos deportes, pero empezas cun deporte que é moi importante para ti, o xadrez, e contanos a historia de como Bobby Fischer ganoulle a Spassky en Reykjavik, en Islandia, despois de mover os marcos. Efectivamente. Sí, o libro pretende utilizar algunhas historias de deporte para, digamos, paralelizar con algunhas ideas da política, con a intención de ser un pouco liviano e tamén entrar por outra vía, non? E o primeiro capítulo, probablemente, que eu creo que define o contexto xeral do libro, fala de mover os marcos na política. Isto contase tanto todos os días. E o exemplo que a mí me pareceu moi importante, quizáis por ser o capítulo máis relevante, tamén eu metinlle a historia de xadrez, non? Ten que ver con como Bobby Fischer gañou a Boris Spassky por parte do mundo e fixo contra, aparentemente con moita sorpresa. Pensa que os rusos viñan de prácticamente 6 décadas de dominar plenamente o xadrez, o primeiro, o segundo, o terceiro, o quinto, o 10º xogador do mundo prácticamente eran rusos. E ele gañou movendo os marcos, cambiou a maneira de competir, cambiou as normas do torneo, fíxose moi forte a pesar da súa aparente soidade, e iso o que fixo é que pudera competir en igualdade, non nun terreo que dominaban os rusos. Cal é a traslación? Pois a unha Galicia, que ti máis eu conocemos ben, na que eu sosteño a teoría de que en Galicia falase pouco de política e especialmente falase pouco de política galega. E non é casual. Non é casual. Hai unha intención de que se fale pouco, de manter o statu quo a través do silencio. E iso eu creo que é unha das ferramentas máis potentes, que non se fale das cousas, non? E o libro incita un pouco a que a esquerda pois cambie un pouco ese foco. O libro nace da frustración do ano 2024, en que o Partido Socialista ten un mal resultado, eu quedo fora do Parlamento de Galicia, entón miro para atrás e digo, bueno, vou contar cal é a miña impresión de por que pasa o que pasa. E eu creo que o cambio dos marcos é a clave. En Galicia falamos do que quere a dereita e aí casi dá igual que opinión teñas. Pero falamos do que quera a dereita, e xa nos tempos de Fraga a dereita marcaba o discurso, pero creo que nos tempos de Fraga en Galicia falábase de política, tamén nos tempos do bipartito. Crees que con Feijóo houve tamén unha involución no aspecto do debate público sobre a política galega? Eu son unha persoa tremendamente distante, obviamente, ideolóxicamente, co que foi Manuel Fraga, e non podo olvidar, ademais, por moito que el despois se transformara cara a democracia, a súa orixe do movimento franquista. Non olvido e creo que non debo olvidalo. Pero no seu concepto de país, si Fraga vise hoxe o PP de Galicia, daríalle vergoña. O PP de Galicia hoxe é unha xestoría de intereses. E o que fai é intentar controlar dende o poder, controlar o poder. Non hai un discurso galego. Feijóo non o tiña, a Rueda non o ten. Cal é o problema, entón? Por que gañan? Pois eu creo que porque impoñen ese certo silencio e falamos nos mesmos termos que a dereita quere falar dende aí sempre. Dunha Galicia lenta, que avanza pouco, sempre con un victimismo cara ao resto de España, cando hoxe Galicia ten unha capacidade e un potencial enorme, non? Ti defendes moitísimas cousas aquí no Parlamento Europeo e ti trasladas moitísimas cuestións dende Galicia que demostran que estamos de igual a igual con o conxunto de Europa, con algúns déficits e con algunhas vantaxes, pero que temos que mirarnos de igual a igual. E ese discurso optimista de país, eu creo que fomos entre todos perdendo un pouco, encerrados neses marcos que a dereita nos impuxo. Si, desa, digamos, aldrase que dis que comeza no ano 2018, que o vitimismo,
que xa estaba tamén un pouco no pozo da política galega, ese vitimismo de que en Galicia, cando non goberna a dereita no Estado, todo é culpa do Estado, e todos os males e todo o que non se avanza en Galicia é culpa do Estado, renunciando tamén a unha iniciativa política de transformación e de progreso do país, algo que tamén reflexa Xaquín Fernández de Iceaga nese libro da Galicia do porvir que mencionas. Pero volvendo ao xadrez, bueno, eu, curiosamente, eu fun ao xadrez, moi aficionado ao xadrez entre a miña infancia e adolescencia, estudiei bastante do xadrez, e o meu abuelo regalárame un libro de Bobby Fischer, precisamente. Estiven tamén na vila islandesa onde viveu e morreu casi no ostracismo Bobby Fischer, pero é como un mito tamén do, digamos, do xadrez. El foi capaz de cambiar os marcos. Sí. Quen pode ser o mito da Galicia que move os marcos? Como se pode mover eses marcos que nos fixo o PP? De que xeito? Bueno, eu creo que hai que ter unha conciencia unha Galicia distinta. E creo que temos moitísimos elementos diante para facelo. Creo que, en realidade, máis que procurar facémolo dende a esquerda ou dende a alternativa ao poder existente, facémolo sempre buscando solucións que resulten moi inmediatas. E a política ven demostrando, sobre todo nos últimos anos, que buscar a solución inmediata non funciona. Cando ti atopas o camiño, aí sí que de repente volvese todo moi rápido, pero tens que atopar o camiño. E eu creo que o camiño, sobre todo, como decía, mirando nese momento que escribín o libro para atrás, está en non facer seguidismo de discursos que ven a Galicia en pequeno. Mira, esta idea que tú citabas, que se cita no libro, pero que tú coñeces ben, da Aldraxe, non? Parece que o PP agora, de Galicia, a dereita, quere cultivar a idea de que, de repente, por algunha cousa maliciosa, en España, pois todo o que se faise pensando en dinamitar a Galicia, cando eso é unha chorrada absoluta que ninguna persoa con 2 dedos de frente pode creer. Pero pensa que hai algún movimento político en Galicia, pode ser incluso nacionalismo, que eu fago algunha crítica nese sentido, leva 40 anos falando dunha Galicia colonizada, de que hai que botar a xente fora, de que veñen dende fora a decirnos. E non é certo. Galicia está hoxe dentro dun conxunto de España que avanzou, é unha comunidade autónoma referente, e dentro do conxunto de Europa é unha historia en sí mismo de éxito. Que creo? Creo que se non tiveramos os gobernos cobardes, como tivemos a maior parte deles, e pusilánimes, en certa maneira, teríamos sido máis potentes. Pero quen nos vai dicir que hoxe en Galicia non somos líderes estatais, europeos, en turismo de calidade, en gastronomía, como podemos ser en sectores tremendos como a enerxía sostible, como temos unha capacidade de conectar con Latinoamérica que casi non se ten noutro lugar de Europa. Somos un lugar referente, hai que ver unha Galicia optimista. E eu creo que ese discurso da Galicia colonizada que mantén a dereita e o nacionalismo é un marco que non vai a permitir nunca o cambio. Nesa conexión hispano-latinoamericana hai moitas cousas tamén no libro. Sí, está o teu clásico de tomar partido ata mancharse de Gabriel Celaya, pero tamén está Argentina e o fútbol, que aparecen continuamente no libro para simplificar por moitas cousas desa pasión tan argentina que é o fútbol, pero de un punto a veces diferente, que é a da arbitraxe. Como utilizas? Que queres dicir con ese árbitro argentino? Ahora non me lembro o nombre exactamente. Horacio Elizondo. Elizondo. Sí, Horacio Elizondo é chegou a ser o mellor árbitro do mundo e un dos mellores da historia. Horacio Elizondo é, na súa orixe, un rapaz en Buenos Aires que no país onde todo o mundo quere ser futbolista, el quere ser árbitro. De repente hai alguén que vai ao contrario. Non é de entender. Isto é, tal como está o mundo moderno, por que involucrámonos en política? Porque dentro de como está o mundo, nos preferimos intentar ser parte dunha transformación a positivo e non ver o mundo pasar ou facer onde fora. E esa é un pouco a idea. Que ti queres facer política. Claro que sí. Porque ahora parece que está de moda isto de están facendo política. Isto é como, recórdame, en Casablanca, aquí se fuma, non? Aquí se fuma. Imagínate, que sorpresa, aquí se fuma. Neste Parlamento que dis, no, que vostede está facendo política. Isto escoitase aquí en moitos parlamentos. Como se pode explicar a cidadanía que facer política é precisamente unha forma de defender a cidadanía? Eu teño escoitado ao goberno galego, na miña etapa como deputado, dicir que vostede quere utilizar isto para facer política. Nun parlamento.
Entón, a mí parece moi sorprendente ver como alguén pode avergoñarse tanto do que fai ou escondelo tanto. Ten un pouco que ver con esta idea de non falemos de política, porque así manteñen sempre os mesmos. Non? Xa o dicía Franco, faga como a min e non se meta en política. Non? Pero a realidade é esa, claro que queremos facer política. Facer política é noble e é a ferramenta que vamos a ter para convivir mellor. E a convivencia que temos, ti o sabes, aquí velo moi claramente neste Parlamento, os momentos europeos, que ti analizas moi ben, estamos en amenaza clara da convivencia, do sistema de convivencia que temos construído. E iso só vamos a cambiar facendo política activa, proactiva, non unha política de flores e de xestos e xogos florais entre élites. Unha política de verdade. E iso hai que implicarse para facelo. Mira, e a conexión argentina, porque eso está continuamente. Por qué? Tes devoción. Bueno, teño unha... Martín Palermo, o seu fallo dos penaltis. Un certo cariño. Miña nai creceu, meu avó tivo que emigrar, miña nai creceu en Argentina e eu sentime moi preto daquel país, que me apasiona un país que vive todo con paixón, onde ás veces a lógica non é tan fácil, pero un país que me emociona, que tive a oportunidade de visitar, que seguro que volverei canto antes mellor, e vivo todo con tanta paixón que me encanta. E eu vivo a miña vida con moita paixón e a política con moita paixón, como sabes ti, así que era un exemplo moi bon. Bueno, aquí hai un dos exemplos que falas de deporte, é precisamente do deportista ilusionado que no fondo non é un deportista. Falas deste nadador Musambani que caeu non Xogos Olímpicos case por casualidade, pero que tamén foi un exemplo de superación. E o contrapós con eses puristas tamén que existen na política, non? Sí, eu creo que a pureza é un dos elementos máis destructivos que existen na política. E existe. E existe aquí casi, se diría, a dereita e a esquerda. A dereita e a esquerda e no nacionalismo. Ese purismo de creer que ti tes que xulgar todo polo que falta. A xente que renuncia a conseguir avances porque non son perfectos. E esa xente que ao final o único que se acaban facendo é en críticos de sofá. Eu creo que non coñezo ninguna decisión política que sexa perfecta. Non a coñezo. Pero que, como decía o escritor ourensán, José Ángel Valente, hai de que non fixo nada por creer que podía facer moi pouco. Construense a vida, a convivencia e os avances construense de pouco a pouco. E eu creo que a pureza, isto de renunciar a un avance pequeno porque non pode ser máis, que o vemos por aí adiante, nos que nunca despois queren gobernar, nos que nunca despois son capaces de gobernar, nos que están contra de todo, pois ao final iso leva as cousas a un desastre permanente, quedaríamos todos paralizados. A política é cabalgar contradiccións, permanentemente. Necesitamos cabalgar contradiccións non contra os nosos principios, senón contra as realidades. Aí pos un exemplo, que é un exemplo pois, de técnica legislativa, non? É dicir, no Parlamento de Galicia o PP ten a maioría absoluta, pero fíxose unha lei de farmacia no Parlamento galego e vos, e ti, que eras, digamos, oponente socialista, diciches que había que apoiala porque foron recollidas parte das vosas propostas, non? E eu quero dicir que, por exemplo, neste Parlamento, eso é continuo. Aquí non hai maiorías absolutas, por tanto, a renuncia, se ti queres estar na parte central do xogo, aí no centro do tabuleiro, tens que renunciar. Claro, cando estás nos extremos, non te renuncias, pero tampouco transformas. Crees que ese purismo, tamén desde a esquerda, fai dano á propia esquerda desmobilizándoa? É dicir, hai unha... Sí, moitísimo, porque o que transmite é que hai unha esquerda que renuncia porque quere. E iso non é certo. Un pode equivocarse, pero dende logo ninguén quere faltar aos seus principios. Que alguén se quede sempre fora de todos os debates para sinalar aos demais dicíndolle que non son suficientemente bons, como se tivera a capacidade de delimitar quen é bo, iso é destructivo precisamente para a propia esquerda. Precisamente para a propia esquerda, que é onde máis atopa este debate dos purismos. Ti o mencionas ben, aquí a política europea, e eu son profundo admirador da política europea, basease nos acordos, na cesión, nas renuncias. Creo que é un pouco máis posible facelo porque non está o foco tan mediático, tan cheo de redes sociais, cada vez máis, porque cada vez a política europea adquire máis relevancia e menos mal, pero sí que permite, porque hai outra cultura, hai outros debates con outra xente de outras culturas políticas, que permite precisamente eso, o debate e a cesión para o acordo. É imprescindible ceder
si queres conseguir. Si isto alguén non entende, non quere facer política, quere facer absolutismo. E a mí iso dame medo dende a dereita, dende a esquerda e ao nacionalismo. Ti faz ese traballo moi habitualmente. En Galicia hai moitísimas cousas que hoxe temos porque o Grupo Socialistas traballa, porque ti estás no medio, que estás facendo un traballo espectacular, digo de verdade, e sabes que o digo porque eres meu amigo, pero que creo que é un traballo espectacular, a base tamén de entender onde se pode ceder e cales son os principios que non se poden ceder. E iso é vital na política. Hai xente que non o entende. Bueno, non o entende e ao final esos que non o entenden rara vez consiguen o que digo antes, transformar e participar na verdadeira influencia. Están nas periferias, correcto, pero desde logo non, eso é o que eu entendo, polo menos o que vexo neste Parlamento. E iso lévanos a outro punto, porque isto tamén ten, digamos, outra parte, que son as contradiccións. Estar nun partido ou nun grupo político, nun Parlamento, significa tamén un deber de lealtade ou fidelidade á maioría do grupo o que decide o grupo. Pero ás veces eso implica tamén renuncias persoais. E ti o simplificas moito con esta judoka Miriam Blasco do PP. Bueno, explica un pouquiño como o caso de Miriam levas ese Blasco camiño. é moi interesante. Ela, unha judoka de referencia como deportista impagable, unha medalla de ouro nos Xogos Olímpicos de Barcelona, que, bueno, máis alá de todo o conxunto da historia que se explica no libro, a realidade é que ela, moitos anos despois, contou algo que non petit comité xa se sabía, que a súa parella era particularmente outra muller, que ademais fora a súa rival polos títulos de Europa e polo título olímpico que ela gañou. Unha muller que tiña unha parella muller e que se casou con unha parella muller. Casouse gracias a unha lei da que os socialistas nos sentimos moi orgullosos que permitía o matrimonio entre persoas do mesmo sexo. Ademais, unha lei que produciu un elemento moi emotivo e do que sempre lembramos a Pedro Cerolo. Creo que foi unha etapa deste país de avances sociais que resulta emotivo do poder transformador da política. O caso é que o Partido Popular, a dereita naquele momento, fixo unha campaña visceral en contra, levou esa lei ante o Tribunal Constitucional intentando que non se puidesen casar persoas polo único detalle de ser do mesmo sexo, cousa que eu sigo sin entender onde está o problema. Ela era senadora do Partido Popular e ela suscribiu esa reclamación e esa denuncia. Sin embargo, ela tiña unha parella do mesmo sexo e casouse con ela. Como tragar con iso? Ela dixo en algún momento que deu o seu debate interno e que, bueno, non conseguiu convencer a ninguén e, por tanto, fixo o seu acto de fidelidade ao partido. E eu lembro sempre sobre as contradiccións unha idea que eu escoitelle a Pachi López. Teño admiración polos políticos vascos. Dixo que en política é importante ser leal, pero non fiel. Leais son as persoas, fieis son os cans. E eu que teño unha cadela a que quero con locura, pero eu creo que as persoas teñen que ser leais. Pero a fidelidade é outra cousa, supera os valores, non? E a lealtade sí está neso, en asumir as contradiccións, non todas. Ás veces as contradiccións son superiores á capacidade de asumilas. E hai exemplos, pones no libro, exemplos claros. Pedro Sánchez foi un exemplo diso. E creo que nese sentido nós temos que ser conscientes de que o igual que existen imperfeccións e non se pode defender a pureza, hai que defender as contradiccións. Eu non comparto todo o que fai o meu partido. Non podo compartir todo. Non coñezo a ninguén no meu partido que comparta todo. Estou seguro que hai xente que toma decisións porque cree que ten que tomar esa decisión e non a comparte inteira, pero ten que tomala. Bueno, pois eu non sabería tampouco entender un mundo onde cada quen entra en cólera contra cada cousa que non lle gusta. E non é que me queira acordar de ningún ex neste momento, do Partido Socialista. Claro, se todo o mundo fixese eso, ninguén podría nunca ter feito nada. A mí sorprendeme a xente que lle exixe lealdade aos demais, pero logo considera que a súa lealdade ten máis valor. Eso sí que é sorprendente. Bueno, eu podería facerche aquí un listado, ou facer memoria dun listado de votos no Parlamento Europeo onde seguín a lealtade, pero non me sentía profundamente ou 100% de acordo. Coñezo algún caso deso e fixeche? E ás veces hai que votar. E si coñezo algún caso, e ti non o queres contar habitualmente, pero eu sí, no que a túa posición foi tan de defensa de Galicia como territorio que incluso mantiveche unha posición discrepante co grupo. Tampouco sin facer sabes, que non fixeche unha campaña publicitaria sobre elo, fixechelo por conciencia, e está ben.
E mantiveches, ademais, intentaches dar un debate interno para condicionar algún voto. Que eu creo que tamén, dentro das organizacións, temos que buscar espacios. Moitas veces fala xente, digamos, con desprezo dos partidos políticos. E é certo que se os partidos políticos non crean espazos propios de debate, eu non digo que non haxa transparencia cara ao cidadán, pero ten que haber espacios de debate propio onde poidamos facer política ou crear argumentos que, como ti dis, o marco, e dilo no libro, non se vai mover por oposición, vaise mover por proposición. Exacto. Sí, eu creo, isto que diste é clave, eu asumo perfectamente ser parte dun partido político e que eso leve ás contradiccións. O único que creo que hai que exixir, e na nosa casa política isto existe, é que ti teñas espacio para poder debatilo. Pero despois aceptas a maioría. Igual que cumples as leis que están aprobadas nun Parlamento, aínda que poidas non estar de acordo con elas, pois dentro dunha organización é o mesmo. Eu defendo outra cousa, pero se nun momento acordamos... Para min o problema está en que non exista esa capacidade de debate interno, que as decisións sexan dictatoriais ou que de repente queramos elixir líderes emperadores solo porque nos gusta e cando non nos gusta lle afrontemos críticas. Vemos algún partido hoxe estes días que fai eso con algún portavoz nalgún ayuntamiento grande en España, pero claro, se ti elixes emperadores non te queixes de que logo, cando alguén acabe nos leóns, sexas ti. Bueno, e iso lévanos pois, a un modelo primarias versus un modelo congresuais. As primarias que se introduciron no Partido Socialista, eu creo que teñen aspectos positivos, pero ás veces temos visto como eso non é facilmente, digamos, ás veces non é 100% positivo para a propia organización, porque tende a polarizar, incluso dentro da organización. E aquí falas dos liderados tamén, te refires a Simón Viles, a súa historia personal, de que forma introduce esa idea de Simón Viles, bueno, a súa renuncia tamén. Sí, ela é un exemplo clarísimo dun liderado construído en base a referencia á posición que ela defende, a súa valentía, tanto pola súa eficacia como ximnasta, como por algunha actuación moral, nalgúna historia persoal coas súas compañeras que conto no libro, que tivo que ver incluso con casos denunciados de acoso ou de intento de abuso sexual dentro do sistema de entrenamento dos Estados Unidos. E ela liderou o equipo tanto na competición en sí como nun plano moral e grupal. É un liderado moi completo, é un liderado que vai contraintuitivo nunha sociedade profundamente racista, aínda como pode ser algún entorno nos Estados Unidos, e é un exemplo claro de liderado. A traducción á política, non? Os liderados actuais que son excesivamente unipersoais na política, cousa que a min non me gusta en realidade, non me convence en todo, pero é unha realidade que é así. Necesitamos ter un pouco certa capacidade na política de modular os liderados, que non quere dicir aminoralos, sino acompañalos, facelos máis corais. Eu creo nesa capacidade. Apúntase, é certo, que as primarias alimentan os liderados máis de emperador, por usar ese término. Eu simplemente creo que son un método. As primarias son un método, como os congresos por delegados son outro método, e as asambleas son outro método, e todos os métodos son bons ou malos en función de como os utilicemos. Eu xa vivín a miña etapa universitaria, xa vin como había colectivos que manexaban asambleas aparentemente libres, xa vivín a constitución de plataformas onde hai asambleas de cidadáns, pero resulta que todo o mundo que intervén aquí nos coñecemos todos, xa vivín en épocas de primaria, xa vivín congresos por delegados, xa vin como outros partidos primeiro eran decisións da cúpula, logo se simulan primarias, xa vin como outros presumen de democracia, pero eu xa vin de tudo. E ao final, os métodos teñen mellores, pero eu creo na capacidade das primarias porque creo nunha organización política que teña capacidade de formar e de ter unha cultura política entre toda a súa militancia para algunhas eleccións. Non todas as cousas por primarias, pero sí algúns liderados. É un método único? Non. Creo que é o único que pode ser ben? Non. Sairá ben ou mal en función de como o escollamos. Bueno, eu tamén creo que as primarias quizás sexan o mellor sistema interno dun partido, pero non o único, que hai momentos e que hai situacións onde o proceso congresual, se é xusto, limpo, trazable, transparente, é tamén perfectamente válido, pero defendo e defenderei
como método fundamental, sobre todo de elección de candidatos. Na É elección de posible, candidatos sí, eu creo que... ás primarias. Sen dúbida, Julio, bueno, estamos nunha conversa interesante. Os dous defendemos a política. Claramente. E falamos de política. Isto ben tamén, non está no libro, pero sí que hai un pozo no libro da xente que quere facer política, de defender a xente que quere facer política. E eu sempre lembro un libro que é de Michael Ignatieff, Fuego e cenizas, donde un gran profesor de Harvard quere facer política, chega a Canadá, vai ser primeiro ministro, e decátase de que ser profesor, ser casi un sabio, está moi ben, pero cando te tes que manchar, cando tes que baixar a lama, iso prodúcese e atopas esas contradicións das que levamos falando un rato. Trasladar isto a política galega, ao noso espacio socialista, e buscar, digamos, botarse todo en riba para transformar os marcos que temos da dereita, como pode ser posible na Galicia do futuro? Unha Galicia que ás veces tamén está desconectada un poquinho da outra, desa Galicia máis urbana que posiblemente teñen uns problemas diferentes da Galicia rural, pero que ás veces unha pesa máis que a outra na toma de decisións. Como ves? Home, de logo, si houvise, eu non son especialmente máis listo que ninguén, se houvise un sistema ou unha solución viable, seguro que alguén máis a teria visto e xa estaríamos neso. Non digo que sexa fácil. Eu creo que hai que valorar moito a capacidade de facer política. Hai varias cousas en xeral, xa sei que xeralizar sempre leva a problemas, pero que eu creo que debe de facerse dende posicións progresistas. Vámoslo intentar definir así. Obviamente sempre estou pensando na miña casa política, na nosa casa política, pero máis opcións, non? Que moitas outras intentaron tamén ser alternativa. En primeiro lugar, eu creo que hai que superar a idea de que hai xente que sabe facer as cousas e xente que non. Isto eu sei que non pode non estar de todo ben visto, pero eu penso e digo, porque creo que hai que dicir estas cousas. Hai moita xente que circula de posicións políticas dunhas a outras e cuxo único mérito é estar circulando entre posicións políticas. Sin embargo, hai moita xente moi capaz a que as organizacións ás veces non lle dan espacios merecidos, digamos, non? E eu creo que introducir dentro da política referenciada a persoas capaces, a persoas distintas, a persoas novas, a persoas frescas, digamos, en termos de comunicación ou traducción ou de ideas, fai que toda a xente que se poida ver representada se achegue máis. Ti seguro coñeces varios exemplos, eu tamén, pensando en localidades. Unha localidade que ten un grupo municipal de concelleiros, se é goberno mellor, de xente máis nova, acaba tendo afiliados máis novos, porque a xente se representa. Si ten afiliados ou concelleiros só homes, acaban sendo só homes. Si de repente consigue que as súas caras de representación sean mulleres, acaba tendo máis afiliación de mulleres. A xente achégase aquilo que ve que lle referencia. E, por tanto, nós debemos de saber, como organización, que queremos na nosa organización. Queremos, por tanto, unha Galicia máis fresca, máis dinámica, máis activa, máis moderna. Creo que debemos de xerar ese espacio. E eu creo que eso é unha necesidade da alternativa tamén. Estános costando moito. Estános costando moito. Temos o noso secretario xeral, José Ramón Gómez Besteiro, facendo un traballo inmenso por esa transformación, pero ás veces faltanos conectar, non? Falas tamén da comunicación, e falas aquí no prólogo da dificultade de romper os trazos da comunicación en Galicia, dos medios. Iso tamén un límite, non? Para mover ese marco. Sí, eu citabas agora a José Ramón Besteiro, eu vexo, este libro está escrito, digamos, xusto dende que pasou desde 2024, mirando para atrás. E eu vexo agora as cousas que eu conto e vexo a él traballando nesa liña. Que pasa? Que vive agora unha situación onde aínda estamos máis silenciados, onde en Galicia hai unha polarización dereita e nacionalismo que lle interesa aos dous, a dereita porque quere gobernar e o nacionalismo porque, quero decir, teño moitos amigos nacionalistas e teñen unha representación electoral que hai que respetar moito, pero que non queren gobernar, que viven mellor na situación na que están, nos marxes da crítica purista, que é unha crítica que eu lles fago. E, polo tanto, retroalimentanse. E existe un espazo que ninguén quere facer ver, que é o do Partido Socialista. Que polos nosos méritos seguro que nos gañamos ter un espazo menor, como nos gañaremos volver a ter un espacio maior en futuro máis cedo que tarde. E vexo José Ramón intentando facer estas cousas, facer novas apostas. É difícil. Eu creo que temos que seguir neste camiño e despois facer esas apostas
non só en términos de rostros, que ten a súa relevancia, sino en términos de política. De Se debe facer unha proxecto, unha política valiente, transgresora, e poñer en riba da mesa debates que ata agora non existían, porque, eso non se toca, eso non é Sí, fácil. ahora, por exemplo, que estamos neste debate, bueno, recentemente, por exemplo, de Altri, non? E o PP ahora di, bueno, como non queredes esta industria, non vai haber outra. Non, hai que dicirle a xente Absurdo, non? que nós defendemos industria, pero que tamén hai que saber que as industrias teñen que estar, digamos, adaptadas ás realidades de cada sitio. E nós xa temos celulosas en Galicia, por certo, unha perdendo moitos cartos neste momento, cos seus traballadores preocupados, pero tamén con certa oposición onde está situada, pois imagínate poñer outra que ademais sería terrible. Pero eso non significa que renunciemos ás industrias. Falas da eólica e defendes a Galicia como potencia eólica, un como defensor claro da esa enerxía, dis, non? Que Exacto, se, da como vamos a potencialidade de facer? Galicia aí, que é enorme, non? É dicir, nós queremos industria, non? Sí, fíjate, aí nese debate da industria é moi locuaz. Hai un debate moi interesado entre calquera industria é boa, defende a dereita, ningunha industria grande vai ser boa, defende o nacionalismo, e nós temos unha posición, claro, é máis matizada, pero mira, a industria sí, pero vamos a ver cal e como. Claro, isto no mundo de Twitter, tal, de explicarlo todo en 3 frases é máis complicado, pero hai que ser valiente e hai que seguir por aí, que é onde eu creo que está a maioría social. Nós necesitamos facer chegar esa posición e ser valientes a hora de defendelo, non? Creo no sector eólico é evidente que é unha potencialidade enorme, como hai outros ámbitos, falo no libro e falamos moitas veces moito disto. Hai que ser valientes. Bueno, imos rematando a conversa. Eu vouche facer unha pequena crítica, porque gústame todos os deportes, pero xa na miña madurez o meu deporte favorito é o alpinismo, a montaña. Non aparece aquí, creo que ten moitas relacións coa política, pero como os tiros libres normalmente son 2, non un. Entonces, se faz a segunda parte de tiro libre, o segundo tiro libre, non te olvides das montañas, Julio. Pois Pídoche. terei que estudiar ben para encontrar unha boa historia, pero ten como ti dis, bastante bo enganche. Pois un placer terche aquí no Parlamento Europeo. O placer é meu. Hoxe, falar de libros, falar de política, que nos une moito, e falar de deporte. Moitas gracias, Julio. Moitas grazas a ti, Nico.